Este é un dos sons máis característicos e inconfundibles de moitos paraxes da provincia de Lugo. A presenza de multitude de ríos, sumado a un territorio escarpado, fai que o curso da auga sortee os distintos desniveis que atopa no seu camiño. É o caso da fervenza do río Xestosa. Situada a pouco máis de 20 km de Viveiro entre os concellos de Ourol e Muras, este salto de auga é un dos máis espectaculares de toda a provincia. O camiño que leva ata a fervenza é sinxelo e non menos abraiante. Unha frondosa vexetación anima ao visitante a adentrarse na natureza en silencio e deixarse levar únicamente polo relaxante son da auga.